artigo 7 di que o autor ou os autores dun relatorio deberán facer durante a sesión unha presentación na que presenten as liñas mestras da súa proposta durante 5 minutos. Por tanto, unha presentación de 5 minutos. Artigo 8 da defensa das emendas. Os afiliados que presenten emendas ao relatorio se fosen rexeitadas poden explicalas durante a sesión e sometelas a votación. A defensa pode ser delegada por quen a formulou noutro afiliado. Neste caso, debese notificar previamente. O presidente da conferencia lerá a emenda e a parte do relatorio emendada. Posteriormente dará as quendas de palabra. 3 minutos ao afiliado para que defenda a súa posición e 3 minutos ao autor do relatorio. Existirá outra quenda de réplica de 2 minutos para cada un dos interlocutores. Logo procederás a votación. O afiliado pode renunciar á defensa da emenda. Malia isto, o autor do relatorio poderá xustificar perante o Congreso a razón pola que foi rexeitada e votarase. E por último, sobre as votacións, as materias metidas a sufragio serán aprobadas ou rexeitadas por maioría simple. Só poden emitir votos os afiliados asistentes á conferencia, non se acepta a delegación de votos nunha terceira persona.